pois, falando de fin de ano, hoxe na Hora Galega temos connosco un convidado máis que especial, que ademais vai ser un gran protagonista na Noite Vella de mañá na Televisión de Galicia, o ciruxán coruñés Diego González Rivas, que moito ollo porque é un auténtico heroe. El vai por todo o mundo, percorrendo o mundo, salvando vidas. Xa percorreu 136 países e ollo porque asistiu a máis de 10.000 pacientes, Espiño. Unha auténtica eminencia que queremos saudar xa a esta hora aquí na Hora Galega. Diego González, moi boas tardes. Hola, boas tardes. A ver, Diego, sei que, primeiro, temos unha misión para ti, para esta Noite Vella aquí na Televisión de Galicia. Agora intentaremos saber cousas. Pero antes de nada, xa te vimos aquí no documental Curando o Mundo, a voltas polo mundo, nunca mellor dito. Sei que non podes dicir moito, pero Diego, por onde andas metido? Podes nos dar algunha pista de onde estás? Bueno, pois a ver, podo dicir que estou moi lonxe de Galicia, moi lonxe, pero non podo dicir exactamente onde estou, porque vai ser unha sorpresa para mañá nas badaladas, así que todo o mundo atento porque vai ser unha transmisión curiosa, peculiar, original. Espero que todo o mundo disfrute de unha forma original de recibir o ano. Desde aquí, pues me conectarei con Galloso para acompañalo no último día do ano. Claro, Diego, dende aquí dis que non se pode dicir onde, pero que sí sabemos é que imos a conectar contigo mañá en directo porque ti xa vas a estar no futuro, é dicir, cando nós ainda estemos no 2024, Diego, ti xa vas a estar no 2025, non? Exacto, terei información privilexiada para contarvos antes de que cheguedes vos. Así que todo o mundo pendiente para saber o que está acontecendo no 2025 antes que ninguén. Eu darei a miña visión do que estou vendo, do que está pasando, do que está acontecendo, así que todos os galegos poderán saber antes de entrar no 2025 a que se van a enfrentar. Sabes o bo disto, Diego, que sempre traes boas noticias, porque estamos acostumados a verte, sempre contando cousas que acaban saindo moi ben, e encántanos verte alá por onde esteas, porque mira que te estivemos vendo en Curando o Mundo, esa técnica mínimamente invasiva que ti tes aí para demostrarlle a xente que moitas veces sodes auténticos heróis salvando vidas, Sí, a verdade que a serie tivo moi boa aceptación na Televisión de Galicia, moitísima xente viu a serie, moitísima xente está enganchada, desexando a segunda tempada, que xa está a punto de sair, así que todo o mundo atentos ao ano 2025, os primeiros meses que veremos a segunda tempada de Curando o Mundo con capítulos trepidantes en lugares fascinantes, cunha cultura e cunha maxia que vai enganchar outra vez de novo a todos os espectadores da Televisión de Galicia. Así que só podo dicir que queda moi pouco para ese estreo da segunda temporada de Curando o Mundo. Estreo da segunda temporada de Curando o Mundo. Tamén teño entendido que lanzas un libro no 2025 precisamente chamado tamén Curando o Mundo, non? Sí, en marzo xa a venta, xa está a venta, se pode comprar online e incluso nas librerías se pode ir a pedir e se pode reservar, pero non chegará hasta marzo de 2025, cando tamén haberá unha presentación oficial e todo. E penso que vai ser un libro que vai a gustar moito, porque é un libro de aventuras, é un libro da vida, é un libro de viaxes, é un libro de historias de pacientes reais, é un libro de cousas que son imposibles pero que se fan realidade. Así que unha combinación perfecta para a xente que lle gusta ler sobre cousas fascinantes da vida, non? Penso que quedou moi ben, bueno, esperando que salga no año... Que nervios, Diego, que nervios. Bueno, que será un placer, Diego, mañá tamén verte aquí na Televisión de Galicia na Noite Vella, traéndonos o futuro e sempre traendo cousas máis que positivas. Moitas grazas por estar hoxe aquí connosco na Hora Galega. Nos vemos o día das badaladas. Ahora, apertas a todos. Graciñas.